Son escritor de novela policial ou iso din, ou se cadra de novela negra, que non é o mesmo, ou de novela social, que está tan de moda entre os escritores do xénero, ainda que en realidade a novela social estivo toda a vida de moda. Pero de poder escoller algún apelativo, eu prefería chamarme escritor de novela blues. Porque hai un pouso escuro, sí, reivindicativo, tamén, pero por riba de todo, desacougado nos meus libros. Ese desacougo é o motor da miña escrita. Del beben todas as tramas e todos os personaxes. Tamén o principal, Carlos Manso, Policía Nacional da Unidade de Delincuencia Especializada e Violenta, a sección da Policía Xudicial máis brután e curtida do corpo. Os boinas verdes da limpeza de latrinas, a Brigada Rock and Roll, vive axiña e morre cedo. Homicidios, secuestros, desaparecidos, a fronteira moral do ser humano, o puto país de nunca máis. O terceiro libro de Carlos Manso, titulado A vinganza dos homes bos, comeza así, cun capítulo que zumega desacougo e blues polos catro costados. Hai historias que non queren ser contadas, historias túzaras e subterráneas, de vergonzas e mesquindades, que asentan como naufraxos baixo as augas da conciencia e deben ser arrincadas do silencio a machetadas. Historias de xente normal atravesada polo aceiro da cólera. Fun policía, coñezo moitas. Messier Verne está sentado, deixando descansar a man dereita sobre a perna e suxeitando un libro na esquerda. Mira ao lonxe, coa cabeza erguida, dando a impresión de que esa ollada serena é quen de atravesar os muros do tempo para albiscar un futuro prometedor. Baixo a figura do vello escritor, asoman os 4 xigantescos tentáculos dun kraken, sometido á súa poderosa vontade. A escultura que teño en fronte da galería da casa é fermosa e transmite optimismo, fe na humanidade, pero eu levo ao lombo xa moito escarmento e non podo apartar a vista do monstro. Que lle vou facer? Son así de revirado. Os ollos de alguén como a min andan sempre detrás desas cousas das que ninguén máis quere saber. Onde a xente ve un amable viciño, eu vexo cobiza clandestina. Onde ve unha parella de namorados, eu vexo aldraxes, humillación e desprezo. Onde a xente escoita o riso dun neno, eu escoito sufrimentos agochados e inconfesables. Despois de tantos anos non creo que cambie. Xa ninguén mira como o escritor francés. Agora a xente camiña coa cabeza baixa, pendente do móvil, de tal xeito que é perfectamente posible cometer un crime na rúa, a plena luz, sen que ninguén se decate, e iso complica o meu traballo, porque o meu traballo é atrapar criminais, ou, máis ben, érao ata hai pouco. Agora o meu traballo é agardar a que algún panoco me contrate para pescudar se a súa muller está a se deitar co seu mellor amigo, ou para tirarlle un par de fotos a un tipo que está de baixa médica mentres anda na vendima. En realidade, sí que teño un asasino que atrapar, pero non o podo considerar traballo porque ninguén me vai pagar por facelo. Digamos que este o fago de balde. É un asunto persoal. Claro que se o penso ben, todo na vida é un asunto persoal. Antes, cando era funcionario das forzas e corpos de seguridade do Estado, aínda conseguía certa ilusión de normalidade. Pero era só iso, unha ilusión. 20 anos de nadar entre morralla dan para moito. Non hai persoas normais. Un día descobres que un empregado da banca, un tipo gris e común, colle un pau e rebenta a cabeza da súa filla atrasada a golpes. E para él, iso resulta do máis normal. Outro día bates cun bispo que leva toda a vida chuchando almas como a quen sorbe percebes. Todo moi normal. Para un inspector de policía asignado á unidade de delincuencia especializada e violenta, a normalidade é un concepto esvaradío. Hai que comer moito ferro e, mesmo así, un acaba por non ter moi claro que é o normal. Cando me botaron do corpo, tentei manter algo desa apariencia de normalidade. Decidín mirar o destino de fronte, cabalgar a onda dos novos tempos e facerme entrepener, emprendedor, autónomo. Pero desde entón é-me moi complicado separar a vida persoal da profesional. Ou tal vez simplemente non teño nada que separar porque en realidade hai tempo que ninguén chama á porta do despacho de Manso e asociados. A gasolinda, a veciña nonaxenaria do Quinto. Se o penso ben, debería esquecer todo ese asunto, buscar un traballo decente, deixarme levar pola vaga de conformismo que percorre o mundo. Pero que lle vou facer? Non podo evitar ser quen son. A culpa, esa filla bastarda da responsabilidade, rilla sen descanso as miñas entrañas.
Eu tamén estou sentado en riba dun kraken, pero a miña vontade non é tan poderosa como a do escritor que descansa en pedra carón do meu ático. Non podo sometelo. Teño que acabar con el, asegurarme de que non volve facer mal, facelo desaparecer, ou polo menos facerme de novo a ilusión, porque en realidade o monstro nunca desaparece, tan só cambia de forma ou de corpo. Sei no ben, fun inspector de policía. Sei que a guerra non remata nunca, só dá pequenas treguas. Pobre de min, ás veces aínda penso que se dou con quen acabou coa vida do meu irmán a culpa pasará, pero en realidade ben sei que non será así. A culpa seguirá ali dentro, alimentándose dos meus remorsos, das lembranzas, da substancia nutricia destilada por unha tristeza que nunca cesa, pinga a pinga, do desánimo de saber que a vida non é unha loita entre o ben e o mal, senón, como dicía Brodsky, entre o malo e o peor.